A directora xeral de Desenvolvemento Pesqueiro, Susana Rodríguez, e o presidente da Asociación Galega de Carpintería de Ribeira, Ramón Collazo, foron os encargados de asinar o convenio de colaboración entre ambas as dúas entidades, que posibilitará a realización de distintas actividades de dinamización e fomento da construción de embarcacións en madeira. No acto, que se desenvolveu nas propias instalacións de Asteleiros Catoira, situado no porto de Rianxo, participou tamén a conselleira do Mar, Rosa Quintana, quen destacou a importancia do acordo, non só polo aspecto económico, senón máis ben pola necesidade de seguir apostando por esta forma de traballo artesanal e respetuosa co medio ambiente. Xa casi non quedan persoas que se adiquen a este traballo, temos que entre todos buscar ese punto de responsabilidade de promocionar esta actividade, de facerlle transmitir a toda a sociedade o importante que é este tipo de construción, porque eu creo que simplemente con dar dous datos, e é a Galcari, que sodes apenas 20 socios, tendes unhos postos de traballo directos de unhas 100 personas, unhos indirectos de 500 personas, estades intentando manter unha forma de ser, unha forma de traballar. Creo que non hai nada máis respetuoso co medio ambiente que a madeira, e tamén que as novas tecnoloxías indudablemente vos van a axudar a darlle máis vida útil a estas embarcacións, e eu creo que todos debemos de sumarnos a esa aposta que estades a facer. Dende a Galcari agradeceuse a achega da Xunta, uns 28.000 euros, que serán destinados á organización de diferentes eventos promocionais da carpintería de Ribeira, como o congreso que vai ter lugar o próximo mes de outubro en Rianxo, sobre a construcción naval en madeira. Nesas xornadas que faremos alá polo mes de outubro, seguramente tocaremos 4 puntos básicos da nosa actividade. Por exemplo, a defensa, unha vez máis, do regulamento que estamos a defender, tamén ensalzar as condicións ecolóxicas e respetuosas co medio ambiente dos barcos de madeira, tanto na súa construción, no seu uso e incluso no seu posterior despezamento. Posiblemente habrá outra ponencia máis sobre innovación, ben sexa sobre composites e produtos de conservación e protección da madeira ou de acabados. E, por último, seguramente faremos unha ponencia máis que irá sobre a defensa e salvagarda que fan cada un dos nosos talleres sobre o patrimonio marítimo flotante. Esa defensa a ultranza que facemos. Ramón Collazo tamén aludiu á necesidade de seguir apostando pola competitividade do sector, co impulso do regulamento actualmente en marcha, para conseguir un selo de calidade da construcción da carpintería de Ribeira Galega. Fomentaremos a competitividade do sector, con un impulso do regulamento que está en marcha de construcción naval en madeira, un regulamento que debemos intentar conseguir con entrevistas ca Dirección Xeral da Minería Mercante, e que dé amparo tamén a un sello, unha marca de calidade de construcción da carpintería de Ribeira Galega.